Boas tardes a todos e a todas, benvidos á derradeira charla de Vixías dos Nosos Ríos, un proxecto que levamos facendo xa dende o ano pasado e que na tarde hoxe estaremos presentando os resultados da segunda das zonas nas que traballamos este ano, a zona da Coruña. En primeiro lugar, neste índice imos ver os puntos dos que imos falar ao largo de toda a charla. Recordarvos que se tedes preguntas, tanto os que estades presencialmente como os que estades conectados online, podedes plantexalas e ao final as responderemos. Primeiramente, faremos unha breve introdución para repasar en que consiste este proxecto. Veremos que ríos da zona da Coruña son nos que traballamos e despois xa nos meteremos en materia para falar dos resultados do bosque de ribeira, dos parámetros físico-químicos e dos macroinvertebrados. Tamén veremos en detalles os valores que sacamos dos voluntariados ambientais, tanto da extracción de exóticas invasoras como da retirada de residuos, e despois poremos en perspectiva a participación que tivemos este ano comparando co ano anterior. Por último, unhas pequenas conclusións e as gracias que sempre hai que dalas. Vale, recordamos que o proxecto Vixías dos Nosos Ríos, que este é o segundo ano que se fai, é unha iniciativa de ciencia cidadá, coa cal o que pretendemos é poñer en valor a conservación dos ríos galegos, os ríos galegos cos que traballamos, achegando a través da divulgación ambiental ás persoas de a pé, dun xeito no que a ciencia sexa un pouquiño máis accesible para todas as persoas. Neste proxecto, o que facemos para ver cal é o estado de conservación dos nosos ríos é mirar o bosque de ribeira, os macroinvertebrados e os físico-químicos. O bosque de ribeira, porque é un dos principais reguladores de toda a contorna do río, os macroinvertebrados por ser os principais bioindicadores do seu estado ecolóxico e os físico-químicos para ver cal é o estado, a calidade da auga do río no momento que tomamos as medicións. Todos estes parámetros que acabo de mencionar englóbanse dentro das actividades que fixemos ao longo destes meses chamadas obradoiros, que fixemos tanto con público aberto como con centros educativos. Ademais destas, tamén fixemos actividades de voluntariado ambiental para retirar os residuos que causan un gran impacto nos ríos, na beira dos ríos, e actividades de extracción de exóticas invasoras. E mencionar tamén as charlas de poñentes expertos que tivemos ao longo deste tempo, nas que se foron falando de temas relacionados con toda a conservación dos ríos. Ben, por recordar un pouquiño a metodoloxía e tamén a normativa que seguimos para poder aplicar esta metodoloxía que empregamos no proxecto, recordar que a Directiva Marco da Auga é a Directiva Europea principal que rixe é o eixo vertebrador deste proxecto, que se transpón na Lei de Augas, no Real Decreto Legislativo 1 do 2001, e que a partir do Real Decreto 817 do 2015, que é, como dicimos todo o tempo, a nosa Biblia, pois sacamos todos os parámetros que decidimos tomar para poder medir. Recordar que, isto que vedes aquí na pantalla, os indicadores, os nomes dos indicadores, antes de decidir, de tomar calquer decisión, fixemos un estudo do que nos dicía este Real Decreto 817 para ver cales eran os parámetros máis aceitados e que a nos parecían mellores e máis aplicables no campo para poder facer as actividades. No caso dos macroinvertebrados decidimos facer o índice IBM-WP, despois falaremos un pouquiño máis del, porque é o índice a nivel da Península Ibérica
que mellor se adapta á nosa zona de estude e que máis cómodo é. Ademais, non implica a conservación dos bichiños que sacamos para facer a clasificación. Despois dos parámetros físico-químicos, decidimos coller os mesmos que están aí e para medir a calidade do bosque de ribeira empregamos o índice IQVR. Vedes que na parte esquerda a vosa dereita para os que estades aquí, temos os tipos de ríos. Cada un dos ríos, que en total, sumando os da zona da Mariña, son 21, os na Mariña foron 6 e na zona norte, que é da que estamos falando hoxe, foron 15, correspóndense cun tipo de río. Temos 4 tipos de río que veñen clasificados nesta directiva, o 21, o 28, o 30 e 31, que en función de a que tipo de río correspondan, pois para falar dos macroinvertebrados, pois bueno, van necesitar uns requerimentos ou outros para pertencer a unha categoría de maior ou menor calidade. E despois debaixo tamén tedes o tipo xeomorfolóxico da zona de ribeira, que é algo que nos valoramos a hora de ir a facer as actividades no campo. Ben. Bueno, parte das visitas que facemos unhas visitas previas e tendo en conta as necesidades de cada río. Aquí vemos de oeste a este, dende Anllóns ata o Sor, pois, bueno, os 15 ríos que fomos a mirar este ano. Moitos xa están repetidos da anterior edición, do ano pasado, e reforzando un pouco as necesidades, como decíamos, de cada río. Unhos ríos, ao mellor, nos solicitaban atacar un pouco as plantas exóticas invasoras, vimos algún río que tiña bastantes dificultades co lixo, outros simplemente víamos tamén a facilidade de facer obradoiros e a accesibilidade para colexios e porque tíamos que mover unha boa cantidade de rapaces. E entre, bueno, xa numeramos dende o Anllóns, Sisalde, tamén na zona moi cerquiña, por Arteixo, o Brexa en Carral, que xa é un dos que se repetiu, igual que o Anllóns, o Mero, e todo isto temos que explicar que vamos mirando distintos tramos, ao mellor dun ano a outro, para así sacar parámetros diferentes de un ano a outro tamén e ter un estudio moito máis completo. O Barcés, tamén pola zona de Carral e hacia a zona da Cola, do CCL. O Mandeo, o Lambre, o Xarío, o río Eume, Velelle, Xubia, xa casi na zona de Ferrol, Terra, todo isto. E xa nos vamos á zona de Ortigueira, o Mere, o Valeo e o Sor, moi cerquiña tamén de Mañón. E, bueno, continuamos por aquí. Aquí vemos o que fomos facendo tamén en cada río. Salientamos en cada foto, bueno, nos vamos a quedar con algunha por non andar debullando todas, pero no Barcés nos interesaban tamén facer talleres de macroinvertebrados, por exemplo, para rapaces. Habría tamén algún problema de lixo, que tamén o comentaremos. E, por exemplo, o Velelle o caracterizamos con esta foto tan rechamante da Crocosmia, porque aí é un río que nos preocupa e que temos pensado traballar co paso dos anos porque ten un gran problema con plantas exóticas invasoras. Bueno, como vedes, hubo bastante participación en todos e a pesar a veces das inclemencias meteorolóxicas, como sucedeu hoxe mesmo, para que se note que estamos en directo, hoxe fixemos que non haxa trampa, non? Hoxe fixemos un obradoiro no río Eume. Eso tamén, nós fomos tamén á zona do río Forcadas, tamén moitos destos ríos teñen interés, como nos pasa na zona da zona daqui de Carral, Carral, Coruña, tendo un pouco en conta de onde tamén nós queremos concienciar a xente o consumo da auga que solemos consumir nas grandes cidades, pois ven moitas veces, por exemplo, do Mero, do Barcés, do Brexa,
entre outros, non? E aquí, no caso de, como estamos falando un pouco de Ferrolterra, nas Forcadas, tamén é o segundo ano que imos e que lle prestamos tamén atención a esos ríos, que son moi interesantes, agora tamén da nosa propia saúde, da salubridade das augas que tamén acabamos bebendo nós. Bueno. Ben, pois agora imos empezar a dar os resultados. Todos estes resultados o bo que teñen é que imos poder comparalos cos resultados que obtivemos o ano pasado no 2024 para ver un pouco a efectividade do noso traballo e a evolución destes ríos ao longo dos 2 anos. Empezamos polo Bosque de Ribeira e, bueno, esta diapositiva é para recordar un pouquiño, porque seguramente a xente que nos este escoitando veu as nosas actividades, pero haberá xente interesada na charla que estará escoitando isto por primeira vez. Para medir a calidade do Bosque de Ribeira, empregamos este índice que comentei ao principio falando da metodoloxía, no que miramos 4 apartados principais: o grado de cobertura riparia, a estrutura da cuberta, a calidade da cobertura e o grado de naturalidade da canle fluvial. Isto que quere dicir? Miramos diversidade de especies vexetais, a naturalidade da canle fluvial, se é un río perturbado, canalizado ou está totalmente natural, e despois a cantidade de vexetación e cantidade de árbores que temos nese Bosque de Ribeira, porque para que haxa un bo bosque necesitamos diversidade e boa cantidade de vexetación. Todo isto todos estes apartados reciben unha puntuación e con esa puntuación final que sacamos podemos asignarlle unha categoría que vai dende a última que temos aquí, cando acadan menos de 25 puntos, nunha degradación extrema, unha calidade pésima do Bosque de Ribeira, ata unha calidade moi boa de máis de 95 puntos, onde o estado do Bosque de Ribeira pois está prácticamente natural. Entón, sabendo estas categorías, esta clasificación, esta gama de colores que temos, imos ver os resultados que sacamos este ano, porque hai pequenas variacións. Ben, aquí, por un lado, tedes os resultados da zona norte do Bosque de Ribeira do ano pasado, do 2024, e a vosa dereita, penso que estou dicindo que é a vosa dereita ben, os do 2025. As barriñas están coloreadas en función desta escala de colores que acabamos de mencionar. Entón, vedes que realmente non hai moitísima variación, pero sí que hai algunha cousa que salientar. Por exemplo, unha cousa que a nós, despois de levar tanto tempo con isto, sorprendeunos para ben é que o Lambre, por exemplo, o río Lambre pasou dunha calidade boa a unha calidade moi boa. Obtivo case os 100 puntos, prácticamente. Conseguiunos. Despois, o resto mantivéronse máis ou menos igual e cambian Titirí, o río Xarío, que pasa dunha calidade boa a unha calidade mala, e o outro que cambia é o Xuvia, que pasa dun estado bo moderado a unha calidade outra vez mala. A grandes rasgos vemos que os bosques de Ribeira non teñen un bo estado de conservación. Están todos aí como nun limbo no que se moven entre o bo e o intermedio. Pero, bueno, vemos que nun par deles, polo menos, ao longo deste tempo, deste ano que pasou, houbo máis degradación. E noutro, pois, aumentou a súa categoría. Tamén hai que dicir que este índice de calidade do Bosque de Ribeira é un índice moi interpretativo. Entón, ás veces, está aberto a subxetividade, non? Nos levamos moito tempo traballando nisto, pero pode ser que a miña interpretación varíe un pouco respecto a dun compañeiro. Non quere dicir que o seu estado poida mellorar. Ben, entón aquí vese moitísimo mellor. Neste gráfico de queixiños vemos as porcentaxes cos colores e a súa representación. E vedes que non cambia tanto, simplemente na zona norte, o ano 2025, obtimos ese color azul do Lambre e reduciuse o número de ríos con calidade boa, estando os de calidade
deficiente e boa á par. 36% cada un, mentres que o ano pasado primaba a calidade boa, con máis dun 50%. Ben, deixando por un lado o bosque de ribeira, os seguintes parámetros que medimos foron os parámetros físico-químicos. E imos empezar polo físico, dos parámetros físico-químicos, que é a temperatura. A temperatura media de todos os ríos, que son 15, é de 15,5 grados centígrados. É unha temperatura media boa e prácticamente todos os ríos oscilan entre eses valores, sendo o máis baixo o Eume e o Sortroitín con 12,6 e 12,7 grados centígrados e os máis altos que destaquei en vermello, o Mero, o Barcés e o Xarío. Pensamos que o Mero e o Barcés teñen unha temperatura máis elevada polo estado do seu bosque de ribeira, que non está moi ben conservado, entón pode haber máis insolación no río aumentando a temperatura. Pero en xeral, aínda que estes valores destacan por ser un poquinho máis altos, sobre todo o Mero, que son case 20 grados, estarían en bons valores. Ben, en canto a cantidade de oxígeno disolto, aquí estamos falando de oxígeno en miligramos por litro e a súa taxa de saturación, todos os ríos tiveron uns valores bons. Cando falo de que obtiveron uns valores bons, falo facendo referencia sempre aos parámetros de referencia que nos marca a directiva. Entón, vedes, son moi similares. Vedes que aquí destaquei os ríos que obtiveron maior cantidade de oxígeno disolto na auga, que foron o Mero, o Barcés, curiosamente, e o Velelle, e correspondes un poquinho tamén cos valores que salen da taxa de saturación. A taxa de saturación é un parámetro que se calcula tendo en conta a temperatura e o oxígeno disolto. Entón, vedes, nesa escaliña que temos aí de cores e de categorías, que entre o 70 e o 105% de saturación os ríos obteñen unha categoría de calidade de moi boa. E ningún deles achegámonos aos extremos, que serían 70 e 105, onde cambiaría o estado cambiaría. Entón, pois, en xeral, obtimos valores moi bons. En canto ao pH, o mesmo. Vedes que os valores moi bons de pH teñen que moverse entre os 6 e 8,4. Recordamos sempre que estes ríos galegos, por ser de procedencia silicia, van a ter sempre o pH un pouquiño ácido, o 7 o pH neutro, pois normalmente vai nos dar un pouquiño máis por abaixo. E destaquei os que deron un pH neutro, que foron o Xarío, o Xuvia e o Forcadas Bañoca, pero como vedes todos están nunha categoría de moi bo. Basicamente, todos menos eses 3, 12 deles, deron valores de 6 con decimais. E, por último, dentro dos parámetros físico-químicos temos os nutrientes. Os nutrientes son o amonio, os nitratos e os fosfatos. Bueno, recordar que non o dixen que todos estes parámetros, que fago spoiler, están salindo moi bons, son parámetros que medimos no momento que imos facer a medición no río. Isto non quere dicir que se imos a próxima semana ou tivésemos ido antes, puidesen cambiar. Pasounos onte, cando falábamos do caso da Mariña, nun dos ríos houbo un verquido fai uns meses, se houbésemos medido os nutrientes nese mes, seguramente salisen mal, pero o río fixo de filtro, que é a súa función, e limpou todo ese verquido dando unha calidade moi boa. Entón, non quere dicir que nun futuro poda haber calquera alteración antrópica que faga que, ou natural, pero probablemente antrópica, que cambie estes resultados. Destaquei nos nitratos o Sisal de Obrexa, o Xarío e o Xuvia Forcadas Bañoca, que deron un pouquiño máis de nitratos que o resto, pero como vedes, o amonio, categoría moi boa, móvese entre o 0,05 ata o 0,2, os nitratos de 0,5 ata 10 e os fosfatos de 0,02 ata 0,2. E todos salíronnos estupendamente. Entón, sabendo que todos nos saliron estupendamente, o estado químico xeral, medio e total de todos os ríos da zona norte é moi bo.
A diferencia do ano pasado, que tivemos un, que non sei cal foi, Foi o Barcés. o río Barcés, que deu calidade boa porque había nitratos. Nitratos, sí. Nitratos, ademais, un valor bastante alto que creo que era de 10 ou 15. Bueno, pero dentro do parámetro... Pero dentro do parámetro, sí. Entón, bueno, vedes que os resultados que estamos obtendo dos parámetros físico-químicos en xeral son bons, pero non queda que poida pasar isto que acabo de comentar, que haxe algún verquido en algún momento. Ben, pois imos co análise dos macroinvertebrados dos ríos, que son os que nos serviron de bioindicadores, e cos cales podemos, unha vez que os identificamos, facer un índice biolóxico, que é o Iberian Biomonitoring Working Party, que nos vai a dar unha escala de valores do estado ecolóxico do río. Nos pensamos que utilizar bioindicadores é máis fiable que usar os físico-químicos, que só che van a medir as condicións puntuais dese momento, mentras que os animais teñen un ciclo de vida longo e, polo tanto, o que lle aconteza ao seu hábitat durante a súa vida, pois vai a reflectirse nos traxes que vamos a sacar. Escollemos 55 das familias máis frecuentes en canto a ocorrencia nos ríos galegos e fixemos unhas ilustracións que son estes os máis habituais. Un pouco o protocolo xa o explicamos noutras charlas na introductoria, pero aquí tedes un exemplo dun río no cal traballamos con un colexo e os alumnos iban collendo os animais que nos capturábamos nunhas bandexas máis grandes e pasando as placas Petri. Podían cotexar cas fotografías que poñamos nunha lámina para ver cal era o animal que se parecía máis. En concreto, esta fotografía é dos resultados que nos saliron no río Anllóns, que foi bastante relevante, pero, despois xa verás. Bueno, en canto á ocorrencia das distintas familias, este serían o número de citas que atopamos. Como vos decía, salironos tamén 55 familias distintas. Os máis habituais en atopar son os tricópteros, tanto, principalmente son insectos, a maior parte das observacións. Os tricópteros son representados aquí polos sericostomátidos, que os atopamos en 14 dos 15 ríos, pero hai moitas outras familias, unhas fan estoxo, outras son de vida libre. Odonatos son as libeliñas, un pouco o símbolo de visións dos ríos, porque tamén é o animal máis recoñecido pola sociedade en xeral. Por exemplo, atopamos os gónfidos, estes que teñen as anteniñas aplastadas. Estas son fotos que fixemos durante os obradoiros de macroinvertebrados. En canto aos dípteros, non son as moscas e os mosquitos, o máis habitual foi o simúlido, con 14 ocorrencias tamén, ten unha ventosiña, e, bueno, este non é un gran bioindicador, senón que ten unha puntuación un pouquinho baixa. E a efémera máis frecuente foi o baétiro, que son moi abundantes nos ríos e son unha parte importante da cadea trófica, xa que son o principal alimento de peixes como a troita, por exemplo. Destacamos aquí en verde pois algúns das ordes que son máis predominantes nos ríos da zona norte con respecto á mariña, non? Así que temos máis efémeras e máis escaravellos acuáticos que moluscos en comparación. Por exemplo, temos poucos hemípteros, como, por exemplo, os zapateiros, os guérridos, que os atopamos en máis ou menos a metade dos ríos, pero que na mariña estaban en todos. Por exemplo, temos bastante boa representación de vermes, como son os oligoquetos, os turbelarios ou os irudiños, e pouca de artrópodos non insectos, como, por exemplo, os ácaros acuáticos ou especies de crustáceos. Bueno, imos estes son os valores de referencia. Ademais de ter os 15 ríos catalogados, houve en 3 deles que fixemos un cambio de última hora porque para sacar as mostras de macroinvertebrados é necesario que o río sexa vadeable, sexa accesible. Entonces, no Mandeo fomos ao rego Bouzas, no río Sor fomos ao Troitín
E no Forcadas fomos a o Rego da Bañoca, que é sería o cauce principal, digamos, pero, son ríos un pouco máis pequenos, entonces puxémolos dentro da tipoloxía pequenos eixos cantaroatlánticos silíceos. Aquí vedes que os requisitos para acadar os distintos estados ecolóxicos son bastante variables en función do tipo de río, vale? E estes son os resultados. Por primeira vez en Vixias dos Nosos Ríos atopamos un río con estado moi bo, que foi o Anllóns, aquela foto que vos poñía. Aí atopamos máis de 30 familias e por primeira vez un río cumpriu os parámetros para ter estado ecolóxico moi bo. Vedes moito verde, significa que os demais están en estado ecolóxico bo, e un que é o Brexa, que supera en puntuación o Anllóns, pero non é o suficiente como para acadar o estado moi bo, porque o Anllóns estaría no tipo 30 e superou os 180, e o Brexa necesitaría casi, 229 puntos, eso quedou en 210, que é unha auténtica animalada, unha gran cantidade de familias detectadas e con puntuacións moi altas. Temos 4 ríos en estado moderado e, desafortunadamente, 2 que están en estado deficiente que debemos coidar para que melloren as calidades das súas augas. Un deles é o Mero, que, a pesar de continuar en estado deficiente con respecto ao ano pasado, aumentou bastante o número de familias detectadas e está nun estado un pouquiño mellor e xa con opcións de acadar o estado moderado. Aínda así, nas zonas de mostraxe do Mero sigue habendo unha gran cantidade, unhas poboacións inmensas de ameixa asiática, que fai que o hábitat sexa moi homoxéneo e que haxa menos nichos ecolóxicos para outras familias de invertebrados acuáticos. E, desafortunadamente, temos o Velelle, que é un dos ríos que ten un bosque de ribeira un pouquiño máis degradado polo efecto das especies exóticas invasoras de flora, e que, na hora da mostraxe, foi un pouco frustrante, pero non conseguíamos atopar os macroinvertebrados. Pode ser tamén que, en algúns casos, certa variación este influída polas condicións meteorolóxicas. En canto ao número de familias detectadas, vemos estes dous, Anllóns e Brexa, que superan as 30 familias, e aquí dividímolas polo número en 5 categorías en función da puntuación de cada un dos bioindicadores, que teñen unha puntuación do 1 ao 10. Destaca o Lambre, que era o río que tiña o bosque de ribeira, o índice con 100 puntos, é dicir, nun estado de conservación envidiable, verdade? É que vese bastante ben como, a pesar de só detectar 26 familias, 10 delas eran de puntuación 10. E foi o que tivo un promedio máis alto, un 7,28, comparado co Mero, que era o que comentábamos que tiña a ameixa asiática, o problema do encordo de cebre, a temperatura alta, pois ten un 4,93. Isto é preocupante no Mero porque o río do que bebemos máis de 400.000 persoas, pero, non significa que a calidade da auga sexa particularmente mala, sino que as condicións de hábitat son bastante malas e sería importante conseguir paliar os impactos negativos que provoca o ser humano en ríos de puntuación baixa. Aquí temos a comparación xeral entre os ríos da zona norte no ano 2024, no cal non tivemos ningún en estado malo ni en estado moi bo, e predominaban os de estado bo. Este ano é un pouco máis variado. Temos agora 2 en estado deficiente e un en estado moi bo. Reducíronse os que están en estado bo, pero, o promedio vai de unos que os ríos da zona norte teñen un estado ecolóxico bo. Como dixemos onte, unha das cousas que máis nos enche de orgullo é o voluntariado que conseguimos reunir para paliar as inclemencias que ten, pois tanto de lixo como especies exóticas invasoras,
sempre necesitamos un poquinho de músculo alleo a nós tamén, un poquinho, pois eso, de axuda. Bueno, como vedes, con respecto ao ano pasado, se incrementaron o número de kilos, pois sabedes, casi o doble. Bueno, hubo casos moi rechamantes, hubo xornadas que, a verdad, que a pesar de que pode parecer unha pena ver ese lixo todo na natureza, tamén, pois, a verdade é que é moi gratificante ver como é un impacto directo que facemos. Sacar, como nos pasou no Mero, 89 kilos directamente, foi unha xornada que andaba xente paseando polo Mero, por ali, e nos dando unhas voltas por ali, a xente interesándose polo que estábamos facendo, e nós tamén publicitando un pouco a labor que fai Hábitat, e animándose a que para o ano, en vez de 89, fóramos capaces de conseguir máis. Pois, con respecto ao ano pasado, temos a Forcadas Bañoca, que no punto número 1, que era un depósito de rodas, que sacamos bastante lixo dali, pois eso, derivado de que a alguén lle pareceu un pouco gracioso deixalas ali e retirámolas. Despois no Mandeo tamén fora foran, sobre todo, restos de electrodomésticos, se non recordo mal. Viñeran poucos voluntarios, pero a verdad que sacáramos bastantes kilos de lixo, porque a xente abandona pequenos electrodomésticos e por aí, que as facilidades que temos hoxe en día de puntos limpos é algo que non acabamos de entender. Como na propia foto que temos aquí, que se intuye, isto sacámolo do fondo, isto foi unha prospección que fixemos con un mirafondos que temos para... foi unha das probas que fixemos e íbamos mirando e detectamos que no fondo do río había tamén esa basura que non se detecta dende fora e conseguimos sacala das entrañas do Anllóns para que tuvera, a parte da boa puntuación, que tuvera 66 kilos menos de lixo no seu entorno. Bueno, como vedes, como dicía antes, máis do doble, bueno, casi o doble con respecto ao ano pasado. Despois, outra das problemáticas que teñen os nosos ríos son as especies exóticas invasoras, que tamén seguimos, a verdade, que eso tamén nos enorgullece, que ano a ano vayamos mellorando, mellorando moitísimos números. Estamos falando de casi o doble, un pouquiño máis do doble do ano pasado. O Xarío, vamos a destacar que quitamos 309 kilos de Tradescantia fluminensis, que é esta que vemos aquí na pantalliña, aquí na esquina, que é unha planta exótica invasora altamente invasiva, que fai como unha especie de alfombra todo na ribeira do río e que bueno, imposibilita o nacemento das nosas propias plantas autóctonas. Fora unha xornada con un campamento que viñeran de Oleiros e foran uns nenos pequenos, pero moi aplicados, e sabedes que os resultados foron moi bons. 309 kilos, nada menos. Despois, o que comentamos onte tamén, é que na Mariña apenas había Tradescantia e, sin embargo, na zona da Coruña Norte, Tradescantia é digamos, a máis salientable, a que quitamos 353 kilos que en pequenas plantas e vai sumando e, bueno, a verdade que é moi satisfactorio ver como queda aquelo. A participación de moitos dos culpables son voluntarios, gran parte dos números que temos aquí son obradoiros que facemos en colexios, facemos charlas e obradoiros nos que os rapaces se
se familiarizan co traballo que estamos facendo nós e, como lle decimos eles, os convertimos en vixías do futuro tamén, non? Bueno, aquí temos a cantidade de 660 personas chegaron a ver as nosas charlas. Despois, por exemplo, 152, houve xente que repetiu, que é unha cosa que comentábamos onte, que nos encanta que a xente que repita nas nosas actividades, por exemplo, nas de lixo, nas de especies exóticas e invasoras. Bueno, en definitiva, nos vamos bastante contentos e todo gracias a todas esas persoas, socios, socias do Grupo Naturalista Hábitat e tamén simpatizantes e socios do futuro. As conclusións ao meu compañero Roy. Ben, pois un pouco en canto aos resultados, as conclusións son que atopamos os bosques de ribeira nun estado medio moderado. En canto a físico-químicos, tivemos unhas mostraxes bastante convencionais, non fixemos ningunha a saída dun colector ou dunha estación depuradora de augas residuais ou xusto despois de que houbera un vertido de xurros. Afortunadamente, estes eventos son relativamente pouco frecuentes, entonces erannos todas moi bo. En canto ao índice biolóxico, o resultado do estado ecolóxico medio é bo. Está no límite entre moderado e bo. Hai que seguir traballando para conseguir consolidalo e buscar que haxa máis ríos como o río Anllóns, que xa está nun estado moi bo, e no que, grazas a quitar ese lixo xa subacuático, pois nós, dende o Grupo Naturalista Hábitat, estamos contribuindo ao mantemento e mellora. En canto aos valores, ao número de especies detectadas, a súa biodiversidade, impactos antrópicos, os ríos que están en peor estado neste ano foron o Mero e o Velelle, e os que atopamos maior biodiversidade, un estado ecolóxico mellor, foron o Anllóns e o Brexa. En canto á participación, con esta charla de resultados estamos conseguindo o obxectivo das 60 actividades, que foi un traballo moi intenso, particularmente nos últimos 3 meses. Duplicamos a participación, que o ano pasado estivemos en 1.100 aproximadamente. Cas actividades que fixemos esta mañá estábamos en 2.247 e falta sumar as persoas que estades no local, e a ti que estás na tua casa sumas unha persoa máis. Faremos o reconto final, pero, bueno, eso, vamos a pasar seguramente das 2.300 persoas, o cal é un número que nos fai pensar que xa estamos consolidando o proxecto Vixías dos nosos ríos, particularmente na provincia da Coruña. Agardamos que na Mariña que se duplique ou triplique se repetimos o ano que ven, pero dende logo que axúdanos moito a masa social que ten o Grupo Naturalista Hábitat na comarca da Coruña e arredores, e os voluntariados son eficaces, e grazas a esa participación somos capaces de quitar máis especies exóticas invasoras, quitar máis lixo, e, bueno, de novo agradecemento, non? Seguimos traballando na parte técnica, elaborando novos materiais divulgativos, como esa lámina de macroinvertebrados que estamos xerando. Nos traballamos para facer guías que axuden a persoas a identificar estes animais que son tan pouco habituais de ver no día a día. E, bueno, o noso obxectivo, por suposto, é seguir facendo un seguimento do estado ecolóxico de tanto dos ríos escollidos como de calquera outra auga superficial. Por eso somos os vixías dos ríos, vamos estar pendentes de impactos que poda haber e de tratar de divulgar para que a xente se conciencie sobre a importancia da conservación da nosa natureza, concretamente dos ríos. E, por último, en canto xa melloras técnicas máis profundas, estamos utilizando un índice ibérico de macroinvertebrados. Creemos que se pode axustar, se cadra, hai que facer un análise máis científico, pero desde logo que, grazas ás, cantas citas,
foran máis de 500 citas de familias distintas, pois axudamos a aportar á comunidade científica pois números e cales son as familias máis frecuentes e tamén podemos correlacionar se os valores que ten no índice biolóxico son os máis adecuados con respecto ao estado ecolóxico dos ríos. Así que sigue habendo moito traballo técnico que podemos facer e temos pois ilusión por mellorar para facer máis preciso o análise do estado ecolóxico. E xa para rematar, pois, de novo, agradecemento ás persoas voluntarias que veñen ás nosas actividades e que repiten, sobre todo, esas son as que máis ilusión nos fai cando, bueno, pois vemos que facemos as actividades ben, a xente ten ganas de volver. Os centros educativos, cos cales nos está sendo moi doado traballar, tivemos algunha charla con 150 persoas presentes no auditorio e outros traballamos en grupos máis pequenos que despois levamos tamén ao campo. A verdade é que é de agradecer a función que ten o persoal docente que sempre nos facilita bastante as cousas para que podamos ir aos seus centros e encaixan ben estas actividades na súa programación lectiva. Tamén grazas ás persoas especialistas que nos falaron sobre temas relacionados cos ríos e que podedes consultar as súas charlas na nosa canle de YouTube. Por suposto, as nosas compañeiras e compañeiros, especial agradecemento porque, sin o grupo que facemos no Grupo Naturalista Hábitat, pois un proxecto tan grande nun espazo de tempo tan curto sería imposible. Tamén agradecer ás administracións, aos concellos que nos axudaron a retiradas de lixo, puxeron as facilidades para que desenvolvéramos voluntariados ambientais e a Augas de Galicia, que é o organismo que nos financia. Así que, moitas grazas pola vosa atención. Grazas especialmente a Paula e a David, porque, tivemos un traballo moi intenso e benvidos ao grupo e foi un placer traballar con vos. E vémonos nos ríos. E vémonos nos ríos. Se tedes algunha pregunta tamén. Tedes algunha pregunta? Isto é unha para... Se nos foi a conexión. Aí está. Seguimos. Non sei se algunha... Chat. Vale. Leo eu as preguntas. Gracias. Penso que son dúas preguntas, ou mellor, porque di en relación co anterior. Non sei. Bueno, ves. Parabéns pola presentación. Bueno, primeiro, darnos as gracias, parabéns pola presentación, especial polo traballo de campo, e pregúntanos, nas mostraxes de campo tedes vistos moitos amieiros, a luz glutinosa para moitos autores, a luz lusitánica, secos ou moribundos? Pois, non tantos. Bueno, non no momento, pero sí que xa se vían un pouco... Algún eu me teño fixado, pero tampouco era unha cosa alarmante que víramos. Hai outras zonas nas que sí que se ve na zona do Miño e Lugo, sí que hai algún máis así, pero non sei se ti biches, eu creo que a grandes rasgos non. Non sei se, o atazo de Phytophthora alni pasou antes ou ainda está por pasar, pero non foi particularmente... Non foi algo que chamara a atención, pero veremos o ano que ven como que pasa. En relación con esta pregunta, que non foi afirmativa, credes que foi de influir esta mortalidade nas puntuacións do bosque de ribeira de algún río en concreto? Claro, como non é afirmativa, pero o que vimos principalmente nos bosques... Claro, podería afectar, pero neste caso o que vimos nos bosques de ribeira era que había
pouca cantidade e pouca, non tanta diversidade como cabería esperar. A cuestión que di Cosme Damián, pois sí que se plantexou en algunha, porque a xente está preocupada e chama moita atención, que nos facendo o índice de calidade de bosque de Ribeira, queríamos sacar e víamos poucos amieiros ou poucas abeleiras. Si, nalgún río costou ver amieiros. E hubo un día, se sopesou empezamos a falar deso, e decíamos que a opción B que é o freixo, porque dicen que están desaparecendo os amieiros das ribeiras dos nosos ríos e afortunadamente en Galicia temos a opción B que son os freixos. Pero claro, non podemos perder tampouco a opción B, temos que recuperar os amieiros e non esperar que nos chegue tamén unha peste para os freixos tamén, pero a día de hoxe polo que eu vexo, máis ou menos no meu entorno, o freixo se está facendo forte nas ribeiras fronte ao amieiro. A María gustaríalle saber se este tipo de medicións se reproduce no resto de Galicia, asociacións, entidades, se existe algún censo onde se pode obter a información do seu estado para o público xeral. Ben, sí, a verdade é que hai un proxecto que leva 20 anos, que é o proxecto Ríos, que fai actividades de ciencia cidadá similares a vixias dos nosos ríos. Bueno, que a verdade é que o traballo de ADEGA, pois temos que agradecer, porque todos participamos de algún xeito, e, bueno, sirve para ter un mapa do estado ecolóxico dos ríos. Esta é unha labor que tamén se fai dende as administracións, nas distintos organismos de Cunca, pois teñen que informar a cidadanía do estado ecolóxico. Nos estamos actuando dentro da demarcación de augas de Galicia, que serían os ríos que están con toda a súa cunca dentro da comunidade autónoma. E vemos, bueno, escollemos algúns ríos, como por exemplo foi o Valeo, porque detectamos, na información que tiñamos, que estaba nun estado ecolóxico peor que bo. Así que fomos a intentar ver cal era o motivo. Nese caso en concreto do Valeo, pois proviña un dos seus principais afluentes, pasaba por unha antiga louseira. Aínda así, moitos dos outros afluentes pois tiñan a capacidade de compensar ese efecto negativo que era unha baixada tremenda do pH e que nese rego en concreto pois houbera 0 familias de macroinvertebrados porque as condicións químicas eran inviables para a vida. Bueno, eses mapas pódense consultar nos visores de mapas da Xunta, pódense ver os ríos se están en cor verde positivo, se están vermello, pois non tanto. Bueno, a Tocha, a nosa compañera pregúntanos cal sería a especie que vos fixo máis ilusión ou causou máis sorpresa topar nas mostraxes de macroinvertebrados. A mí me gusta moito eses tamén. Os filobotámidos. Os helicosiquidae. Os heliosiquidae. O que xa nos confundimos. O que simula a cuncha dun caracol. Sí, son os tricópteros que fan un estoxo, a diferencia do resto dos tricópteros, como os ericostomátidos, que parecen un pauciño. Estes van facendo a súa casiña coas pedras que recollen e fixan coa súa seda en forma de caracola. Cando os vimos a primeira vez, que foi... En que río foi? Vou a xogar un pouco a ver se pode. Foi no Anllóns. O ano pasado, pero este ano non foi no Anllóns, foi noutro río que... Ese é a yema dun dedo, non sei a nitidez que ten, pero iso teño guardado en favoritos porque é un bicho que é fascinante. Pero este é bastante chulo, Roi, non sei se a ti gustanche máis outros. Como la nidade, pero bueno, cada un temos as nosas... Sí, a verdade é que a orde dos tricópteros en particular, non é unha especie,
vimos unha diversidade moi grande, que foi a máis detectada. Falamos de especies, de feito. A min, a que máis me sorprendeu foi o Austropotamobius pallipes, non sei se estou dicindo ben, que temos que facer unha confirmación, pero sería o cangrexo de río ibérico, entre comillas, ou autóctono, porque, bueno, hai unha charla tamén de hábitat na que se explica a orixe dese cangrexo que parece ser que veu introducido hai uns séculos dende Italia, que, en principio, na Península Ibérica non debería haber cangrexos, pero que esta era como que se consideraba especie autóctona que está sendo desplazada polas especies americanas que lles transmiten enfermidades. Pero non atopamos nos ríos da Coruña. Foi na Mariña, no Masma. Pero había, bueno, hai que comprobar os do Forcadas que, bueno, ao final son bichos un pouco... Tamén recordo con a primeira prospección que fixéramos, Paula e Diego, verdad? Dúas cunchas de... Non era margaritífera, era da familia dos mesiróns de río, que despois había discrepancias entre... Está en revisión, pero víramos, a ver, non víramos o exemplar vivo, pero, bueno, nos dou que pensar de que ali ten que haber, porque vimos as cunchiñas ali. Todo isto foi no Masma. E se nos preguntades cal foi o noso río favorito, eu, na zona da Mariña, diría que o Masma. Xa, pero para que saiba eu igual, eu diría o Masma. Da zona da Masma. Mariña eu creo que foi o Masma, a verdade. E da zona de Coruña, da zona norte, que? Eu me quedo co meu Brexa, sin duda. Claro. Pero, bueno, porque son dali. Hai que quererlos a todos. Bueno, xa. Sí, claro. Pero preguntan favoritos, Claro. eu sigo por aí. Aí, se estamos aquí, vamos a facer como os equipos de fútbol, vamos a montar rivalidades de ríos, ao final. No, pero, bueno, todos temos, como igual cos bichos, os ríos temos tamén as nosas debilidades, sí. Ao final, ao facer tantas visitas ali, pois, bueno, hai algúns aos que che gustan máis ir que a outros, o Velelle dá bastante tristura velo. Bueno, da tristura, pero, bueno, temos aí grupos como a Semente que nos colaboraron con nós, que a verdade é que nos fai ilusión volver polo vínculo que creas con esas saídas á natureza. E creo que iso é o relevante, non? Que isto facémolo de moitas actividades abertas ao público, que creamos un impacto positivo. Eu igual non é o meu río favorito. Sí que deu moi bo, pero o Anllóns en particular gustame moito por traballar co Colexio de Cerceda, co CPIO Cruce, que son uns alumnos que veñen co material ben traballado, grazas ao seu profesor Xaco de Toro, e a verdade é que esos obradoiros disfrutámonos un montón. Tamén, por exemplo, no Forcadas, co IES Concepción Arenal, tamén estivo moi guai esa actividade. Son rapaces encantadores e cos que che encanta traballar, e encanta che sacar bichos para eles porque isto fan ilustración, bueno, non as mostramos, pero hai xente moi interesada. Entón, nada, xa pechei, se queres decir o último. Nada, que moitas grazas a todas e a todos polo vosso interese, en especial aos meus compis por acompañarnos nestes meses que foron tan intensos e Manu facendo masia desde detrás desa cámara. Se non tedes preguntas os que estáis aquí, pois xa estaría. Ata o ano que ven. Ata o ano que ven. Moitas gracias.